Últimos días estamos vendo como desde a Xunta de Galicia, desde a dirección, a equipa directiva de Nova Galicia Banco, tamén onte desde o Banco de España, fálase de saídas, de solucións á situación de Nova Galicia Banco. Solucións que pasan polo investimento de diñeiro público, non hai cartos para sanidade, non hai cartos para educación, hai cartos para seguir tapando con diñeiro público os buratos da banca privada, digo con diñeiro público, porque calquera das dúas solucións que se barallan, benseña a subasta, benseña o concurso, está condicionada a aprobación dun esquema de protección de activos, falando en prata, dun seguro público polas posíveis perdas dos investidores. Hai quen di, pois así tamén entro eu. Metes cartos en Nova Caixa Galicia, compras Nova Caixa Galicia ou compras unha parte de Nova Caixa Galicia e se hai perdas, o Estado cubre a través dese esquema de protección de activos as posíveis perdas. Ben, as dúas solucións que se barallan supoñen consolidar a privatización, a bancarización de Nova Caixa Galicia, supoñen nun caso ou noutro que a entidade pase a estar controlada por fondo se pase a estar en mans foráneas, en mans privadas, ademais, pero a marxe de todo isto, e no próximo pleno debatiremos unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego na que defenderemos calé a nosa posición o respecto, como digo, a marxe de todo isto hai un grande esquecido en todo este debate que se está realizando nos medios de comunicación, que se está realizando en Galiza nos últimos tempos. Ese grande esquecido, eses grandes esquecidos son os afectados pola fraude masiva de Caixa Nova, de Caixa Galicia, de Nova Galicia Banco, das participacións preferentes. Hai a finais do mes de marzo, cando foron anunciados os resultados negativos de Nova Galicia Banco, revelouse tamén que debido á existencia de perdas, os afectados polas preferentes, os titulares de participacións preferentes da vella Caixa Nova, da vella Caixa Galicia, deixarían de percibir remuneración. Xa non están percibindo a remuneración que pactaran, porque a natureza deses títulos, a natureza deses produtos, fai que únicamente teñan dereito a recibir ese rendimento, esa remuneración no caso de que se reparta dividendos, no caso de que haxa beneficios na entidade. Isto xa agrava a situación xa de por sí preocupante de moitas persoas afectadas, sobre todo daqueles que pactaran un préstamo a interese con tipo de xuro cero, un préstamo gratuito na medida en que o tipo de xuro do préstamo era o mesmo que a remuneración que recibían por aquelas participacións preferentes. Agora teñen que pagar o empréstimo que recibiron sen recibir a cambio, como digo, a remuneración das preferentes. Pero a marxe desta situación, noso que vemos é que non se está falando destas persoas cando, desde a Xunta de Galiza, o señor Castellanos ou o señor gobernador do Banco de España falan da saída ou das solucións a Nova Galicia Banco. E aí vai a nosa iniciativa. Nos queremos que se condicione calquera solución, calquera saída a Nova Galicia Banco a previa solución da fraude das preferentes. É dicir, que calquera venda do capital, calquera entrada de capital foráneo, calquera subasta, seña cal seña, solución que se escolla de Nova Galicia Banco, se condicione a que previamente os afectados polas participacións preferentes reciban o 100% do seu investimento. O 100% do capital, o 100% dos cartos que lle foron defraudados por Caixa Nova e por Caixa Galicia. Neste sentido, cumpre tamén dar algunha información ou lembrar algúns datos. Dicía o presidente da Xunta de Galicia no pleno da semana pasada, o señor Feijó, agora debía ser en México, que este foi un problema creado polo bipartito. Bueno, eu creo que hai que aclarar algunha cuestión. En primeiro lugar, quen legaliza as participacións preferentes no Estado español é un goberno do Partido Popular presidido polo señor Aznar. Boletín oficial do Estado do día sábado 5 de xullo do ano 2003.
Lei 19/2003 dicía sobre réxime xurídico de movimentos de capitais e de transaccións económicas co exterior. Ben, esta lei legaliza as participacións preferentes. Non é casualidade que as primeiras emisións de preferentes se produzan no ano 2003. En concreto, a disposición adicional terceira desta lei legaliza e dá cancha libre as entidades para emitiren participacións preferentes. Pero non é só iso. Antes do ano 2003, algunhas entidades bancarias españolas xa estaban emitindo participacións preferentes, o que pasa que o facían a través de sociedades instrumentais domiciliadas en paraísos fiscais. Que fai esta lei? Pois decreta carpetazo a investigación que estaba levando a Axencia Tributaria, a investigación que tiña aberta a Fiscalía, e a través da disposición transitoria segunda legaliza tamén as participacións preferentes emitidas antes da entrada en vigor desta lei, antes de xullo do ano 2003, desde paraísos fiscais. Digo, a efectos de esclarecer, de ir esclarecendo responsabilidades, a chegar ao momento tamén de pedir unha comisión de investigación no Parlamento galego. Pero, ademais, xa que falamos das emisións das participacións preferentes, hai que lembrar tamén algunha cousa. 28 de decembro do ano 2011. No 28 de decembro do ano 2011 foi renovada unha emisión de participacións preferentes da antiga Caixa Galicia que xa viña do ano 2003 foi actualizada por importe de 140 millóns de euros, o sea, 139.999.800 euros en concreto. 28 de decembro do ano 2011, creo que daquelas xa estaba Núñez Feijóo no goberno, me parece, non? E no 28 de decembro do ano 2011 creo que tamén se había información bastante nos medios de comunicación, se había iniciativas no Parlamento, se había evidencia, en definitiva, de que estábamos diante dun fraude mayúsculo, que estábamos diante dun verdadeiro corralito que afectaba a milleiros de galegos. Pois ben, 28 de decembro do ano 2011 foi autorizada unha nova emisión de participacións preferentes ou actualización dunha emisión anterior de Caixa Galicia. Por tanto, eu creo que cando o señor Núñez Feijóo, dunha forma, teño que decir, cobarde, cando xa non hai dereito a réplica, minte, está ben que esas mentiras, pois, en fin, polo menos que exceptio veritatis, non, que a verdade, aínda que seña tarde, se estableza. Aquí, ademais, xa non é unha cuestión de cando foron autorizadas esas emisións, de cando foron emitidas esas participacións preferentes. Sabemos que a responsabilidade é da Comisión do Mercado de Valores e do Banco de España. Foi e segue sendo, pero sabemos tamén que a Xunta de Galicia, nos levámoslo dicindo moito tempo, ten responsabilidades, ten competencias e que ten que exercelas. Lembrou a portavoz do grupo Ana Pontón no debate da semana pasada. O goberno das Illas Baleares, en decembro do ano 2011, mentras actualizaba aquí unha emisión de preferentes, sancionaba a varias entidades bancarias por fraude aos consumidores, por incluir nos seus contratos cláusulas abusivas. Aínda estamos á espera de que o Instituto Galego de Consumo impoña a primeira sanción. Aínda estamos á espera, e non será porque aquí non houbo abusos, non houbo fraudes e non houbo, desde logo, extralimitacións, mesmo diría, groseiras por parte das entidades financeiras que operan en Galiza. Polo demais, o señor Feijóo parece máis preocupado polo éxito da Operación Castellanos que por solucionarlle o problema aos 43.000 galegos entrampados nas participacións preferentes de Nova Galicia Banco. Esa para o Bloque Nacionalista Galego é a prioridade e a iso se dirixe esta iniciativa.